A Pobra será o primeiro concello do Barbanza en aprobar os orzamentos deste ano. O bo entendemento entre os 4 grupos que conforman o goberno fixo posible a elaboración dunha proposta consensuada que levarán a pleno este xoves. Ascende a 9.163.339,36 euros e o principal fin é, como decía, dar resposta ás demandas da nosa veciñanza. Os 3 piares que sustentan o documento son o crecemento económico, social e infraestructuras. É un presuposto que se pode definir en 3 palabras, de crecemento económico, social e que ademais vai atender ou nos vai permitir atender dunha maneira máis áxil e mellor as necesidades que a veciñanza nos foi transmitindo ao largo destes meses. Destaca o incremento nas partidas destinadas a mantemento en todas as concellerías, coa creación de novos departamentos como o de Patrimonio, o importante pulo á Concellería de Promoción Económica e o reforzo das políticas sociais. Un crecemento en moitas partidas e a valoración que facemos desde Nos Pobra tamén é moi positiva no sentido de que se lle sigue dando importancia a áreas que no 2015 non existían, non? Como medio ambiente, como participación, como igualdade e outras, turismo, que non tiña partida propia nos orzamentos, ou se conta con partida propia e ademais temos 2 técnicas contratadas todo o ano. Nas obras, en todos, en patrimonio, en benestar animal, en medio ambiente, eu creo que todas ao final se demostra o que queremos facer neste goberno. O que queremos tamén é profesionalizar o que son sectores económicos e nos vamos centrar, cando menos, nesta anualidade no que é o sector de comercio e queremos dinamizar con formación e con proxectos que incluso van a representar a creación de emprego, pois a inserción laboral. Medran tamén as partidas destinadas a servizos como a contratación de máis socorristas, auxiliares de policía e monitorado para a conciliación, así como as axudas a diversas entidades sociais.